O proxecto do polígono industrial de Ribeira continua avanzando, igual que o novo centro de saúde. O goberno local está a traballar para conseguir o terreo onde se levantará o novo edificio. A Corporación Municipal de Ribeira aprobou no pasado pleno a operación de crédito para financiar a expropiación dos terreos onde se construirá o novo polígono industrial. O alcalde do municipio afirmou que se están a dar pasos firmes no proxecto. A parte máis importante para que un poda xa empezar a licitar o que son as parcelas e non só as obras é que eses terrenos pertenezan ao concello, polo tanto era importante sacar adiante o que é, pois é, é, esa licitación é 1.200.000, que é uns cartos adiantados do que no futuro terán que que poñer os compradores e polo tanto é un avance máis, non? Ruiz tamén sinalou que se están a dar avances no futuro do centro de saúde. Hai un solar que cumpriría os requisitos e o goberno local está en conversas co propietario para chegar a un acordo por él. A Consellería dou o visto bo, eu creo que cambiar un lugar céntrico por outro lugar céntrico, espero chegar a un acordo cos propietarios, en todo caso, eh, hai outras opcións, pero tamén teño que decir que Ribeira non se vai a quedar sin centro de saúde, non? que chegado o momento, se si vemos que por cuestións de mercado, por cuestións de, de outras dificultades, o Concello ten que cambiar a normativa urbanística para buscar un novo lugar de equipamiento, vai no a facer. Eu creo que o interés público e o interés xeral está por riba de calquer outro interés. Entón, eu espero que as negociacións frutifiquen, pero se non frutifican en ningún caso, pois vou a tentar de utilizar todas, digamos, os procedimientos legales que me dá e a legislación para poder facerme con esos terrenos tan necesarios para ampliar o que é ese centro de saúde. O alcalde de Ribeira apuntou que estas son dúas das grandes necesidades do Concello, pero que tamén están a traballar en outras máis pequenas eh, que en un momento determinado este un bache nos miles de kilómetros que, que temos de, de rutas locales ou que, que este sin desbrozar pois iso é normal que, que un siga traballando 30 días pero, pero eu que me alegro é que sempre ao final as grandes necesidades de de Ribeira non teñen nunca nada que decir e as pequenas estamos atendendo 30 días e creo que que o resto é algo que acontece en canquer lugar do mundo, non? O, que pode estar un das súas rúas, un dos seus eh, camiños, pois en un momento determinado, esperando a que lle toque precisamente ese desbroce. Pero eu volvo a repetir que estamos en todo, no grande e no pequeno.